Mírame el libro, que aquí no veo. Vai, cositas. Vale. Ábrase sesión, o pleno vai ser grabado e reproducido nas redes sociais do Concello. Antes de empezar, se me permite, quería a ver se era posible introducir un punto na orde do día antes de robos e preguntas contemple de presentar as mocións, porque, bueno, o Partido Popular mandou unha moción, nós tamén mandamos, e como este pleno sustitúe o de xaneiro, ainda que sea extraordinario, por iso vai de robos e preguntas, pois pedimos que se engada ese punto para poder tratar esas mocións, tanto o Partido Popular como as nosas. Non lle traslado a señora secretaria, pero xurídicamente considero que non é posible a tratarse de moción extraordinaria. Bueno, vamos a ler o artículo 24 do Reglamento Orgánico, que dice: nas sesións ordinarias, antes de entrar no punto relativo a robos e preguntas, o presidente preguntará a algún grupo municipal por razón de urxencia se desexa someter a consideración do pleno algún asunto non comprendido na orde do día que acompañaba a convocatoria. Bueno, podo seguir lendo, pero versus contrario, nun extraordinario non se poden introducir mocións. Pero si robos e preguntas. Xa están, na orde do día. Sí, eso sí. En todo caso, este mes vai a haber o pleno ordinario, que son en 3 semanas, e xa trae desas mocións. Tampouco. Ben, primeiro punto, aprobación do borrador da acta da sesión extraordinaria realizada o 14 de xaneiro de 2026. Unha intervención neste punto, votos a favor. Da Comisión Informativa? Sí. Da Comisión Informativa de Seguimento de Concesións Administrativas, punto 2. Proposta da Alcaldía relativa á estimación da solicitude de don Andrés Iris Barca en representación de Virases SL. Vale, conforme consta na proposta, informe favorable de Secretaría de Intervención, se estima a solicitude presentada incrementándose conforme ao IPC un 3,1%. Alguna intervención neste punto? Votos a favor? Abstencións? Punto 3 da Comisión Informativa de Economía e Facenda, proposta da Alcaldía relativa á participación no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único Concellos pos 2026. Vale, pois conforme consta na proposta, para gastos correntes o importe de 133.296,69 euros. Na chega provincial 2026, mellora na rúa Buenaventura Castro Rial, o importe 187.078,15 euros. As obras consisten na demolición dos pavimentos existentes, a execución dunha zona de convivencia cunha superficie aproximada de 300 metros cuadrados en formigón, a renovación do pavimento da calzada de tráfico rodado con aglomerado, a execución de beirarrúas nunha superficie de 490 metros cuadrados, a canalización soterrada de redes pluviais e saneamento mediante instalación de tubases, sumidoiros e pozos de rexistro, a renovación da rede do alumeado público coa instalación de luminarias LED en columnas de aceiro as correspondentes canalizacións e a execución de pasos de peóns elevados, sinalización horizontal mediante pintado de marcas viarias, colocación e sinalización vertical regulamentaria.
Por outra parte, a pavimentación en Gures e Amisenda por un importe de 37.437,40 euros, que consiste na demolición do pavimento existente, na execución de un novo pavimento en formigón, tanto en Gures como en Amisenda, a colocación de bandas de adoquín de granito en Amisenda é na zona de Lamas de Abaixo, e reposición a xuste de arquetas e reixas a cota do pavimento, asegurando a correcta drenaxe superficial das augas. A pavimentación en Toba, Tedín e Ruido por un importe de 68.918,55 euros. En Toba sería dende a avenida Finisterre hasta despois do bar de Toba, hasta o cruce que vai ao Vilar de Toba, incluído o cruce, hasta a zona. En Tedín, a pista que vai pola área recreativa hasta chegar ao lugar. En Ruibo, desde o cruce hasta preto da casa de Maribí. Incluye pavimentación con aglomerado, limpeza e acondicionamento de cubetas, con a execución de bacheos previos e pintado de marcas viais e señalización horizontal. Vale. Logo, eso sería na chega provincial 2026. Ora, na chega provincial 2025 aí iría saneamento en Brense en Campo de Sacramento, en Brense na zona das Aritas, e no Campo de Sacramento, pois no cruce antes de chegar ao cementerio, indo para Brense, a man dereita, nesas casas. E despois melloras viarias en Pallares e Escabanas, que vai Escabanas va desde a Casa da Portoria, máis ou menos, para que os situedes, todo hasta pasada a ponte, hasta a outra casa de outra Portoria, e despois na zona de Pallares, pois todo o ramal. E por último, no plan completo, vale, son en Pallares, no saneamento en Brense en Campo de Sacramento 77.742,11 euros, e nas mellores de viarias en Pallares e Escabanas 100.179,18 euros. E logo xa no plan complementario, a reforma da coberta e fachadas do edificio municipal da antiga Escola de Música. Inclúe a demolición completa da coberta existente, incluindo a estrutura portante ou material de cubrición, ao toparse nun estado de esgotamento estrutural e presentar deformacións e lesións incompatibles coa súa reparación parcial. A nova coberta executarase mediante a implantación dunha nova estrutura de cerchas e correas de madeira laminada, dimensionada conforme a normativa técnica vixente, a execución dun novo sistema de coberta ventilada con a mellora sustancial de illamento térmico e da eficiencia enerxética do edificio, a colocación dunha cubrición de tella cerámica similar a existente, mantendo a imaxe arquitectónica original do inmoble. E a actuación nas fachadas consistirá en obxecto dunha rehabilitación integral destinada a corrixir as patoloxías existentes e garantir a súa durabilidade, limpeza, saneado e reparación dos revestimentos deteriorados, selado e tratamento de fisuras e microfisuras, aplicación dun sistema continuo de protección antifusuración e acabado final con revestimentos transpirables e impermeables de acordo coa normativa de protección patrimonial e coa guía de cores e materiais vixentes. E o sistema de evacuación de aguas pluviais, se proxétase a renovación completa do sistema de recollida de evacuación de aguas pluviais considerado determinante na aplicación de patoloxías existentes. O objetivo de facer esta obra é de cara como un paso previo para posteriormente realizar a redacción do proxecto do centro de día e continuar para o ano que ven coa ubicación das obras para facer ali o centro de día. O importe desto eran 267.335,54 euros o tema da coberta da antiga Escola de Música máis as fachadas. Alguna intervención por parte do partido? Sí, boas tardes.
O Grupo Popular, por suposto, está a favor de todas as obras, porque, como ben dicimos, todas son moi necesarias. Hai moitas outras que tamén se podrían acometer, sin duda, máis vendo o importe que se destina a gasto corriente. Importe considerable que podía dar solución a moitas outras necesidades. Aínda así, reiteramos que o noso grupo vai a votar favorablemente. Ben, como sempre decimos nestes casos, para o BNG a política tamén, como na vida mesma, é unha cuestión de prioridades, e nós teríamos outras prioridades para este plan de obras e servizos. Incidiríamos moitísimo máis no saneamento e na chegada da traída municipal de auga a aqueles sitios, aqueles lugares onde é sumamente necesario pola escasez, sobre todo no verán. Pero ainda así tamén entendemos que todas as obras que aparecen aquí son necesarias e é por iso que non imos dende logo poñernos a este plan de obras e servizos. Pero tamén temos que falar as cousas como as sentimos, e ese é o que vou facer agora. E hai unha obra que si nos impón certas dúbidas, digámoslo así, non? É esta última da que vostede falou, a do plan complementario, que é para rehabilitar a antiga Escola de Música, para logo, como vostede anunciou, e xa anunciou antes nos medios de comunicación, pois dedicala a un centro de día. Non vai por diante, evidentemente, que dentro do Bloque Nacionalista Galego apostamos polos centros de día, consideramos necesario e imprescindible que cada concello teña o seu centro de día, e hoxe ninguén pode pensar que un concello, unha localidade grande non teña unha gardería, non teña unha escola infantil, e eu creo que, tal e como está a pirámide poboacional nestes momentos, pois os centros de días que permitan as familias conciliar a vida laboral e a familiar, deixando ali os seus maiores, pois debería de ser exactamente igual que cas garderías, non? Pero, bueno, este edificio en sí, pois tamén ten unha historia recente que eu creo que vou recordar, non? No 2017 anunciouse que o INEM pasaría para aí. Naquele momento anunciouse que o Concello, tamén un plan de obras e servicios, iba a investir 122.000 euros na rehabilitación do edificio. Así se fixo, seguramente era necesario, porque naquele momento sí que é verdad que as fachadas estaban bastante deterioradas, e se non se fixera, pois hoxe iban a estar moitísimo peor, non? 4 anos despois, en xuño, falaba vostede nos medios de comunicación que a finales do ano 22, a comezos do 23, sería a realidade que ese traslado do INEM para ali, e que axudaría a rehabilitar a zona bella, a impulsar, mellor dito, a zona antiga, do casco antigo, que tamén evidentemente é certo. Naquele momento tamén se anunciaba que se acababa de encargar unha redacción dun proxecto de rehabilitación do edificio por máis de 22.000 euros. Pouco despois, 4 meses despois, o delegado do goberno, José Miñones, visitou a localidade con vostede, estaba acompañado de vostede, e anunciou unha inversión daquela de 1 millón de euros para reformar o edificio, non? Bueno, isto é, así, a grosso modo, un repaso pola historia recente dese edificio, porque creo que é bo telo en conta para non cometer os mesmos errores e volver a cometer os mesmos fallos, non? Ben, dentro do BNG creemos que unha obra de tal calado, de tal importancia, consideramos que debería ser esgotada por completo e non por fases. E non, por que non por fases? Porque por fases, pois pasa sempre, ou non sempre, pero na maioría das veces pasa, e a experiencia se demostra que facelo así, pois, ao final, os costes finais son maiores, e que case sempre, cando empezas unha fase, se tes que volver a anterior, porque houve un deterioro por ese tempo que pasou, non? Temos serias dúbidas tamén de que actuar ahora nas fachadas e na coberta, sen saber se vai haber que modificar logo tanto a coberta como as fachadas, pois, dende logo, desde que, eu que sei, dende ter que, cando este o proxecto feito interior, que haxa que tocar a estrutura, que os forxados, que vai a pasar co casetón do ascensor, que evidentemente vai haber que poñer porque é evidentemente imprescindible, e que iso todo teña que supoñer pois que haxa que tocar a obra que antes se faga, non?
se se fai por fases, eu, dende logo, creemos que ese anuncio, ese proxecto que vostede anunciou na prensa, que anunciou hoxe tamén, creo que xa debería de estar feito para despois non ter que improvisar ou non ter que cambiar. Eu creo que sería bo, non? E incluso, poñéndonos xa un pouco máis legalistas, digámoslo así, a propia lei de contratos no artigo 13, no punto 3, di que os contratos de obra, leo textualmente, referiránse a unha obra completa, entendendo esta a susceptible de ser entregada ao uso xeral ou ao servizo correspondente, e comprenderá todos e cada un dos elementos precisos para a utilización da obra, non? Temos outra dúbida máis, e o delegado do goberno naquele momento anunciou que era necesario 1 millón de euros para aquela obra. Bueno, hoxe supoñemos que menos non vai a ser, non? Por lo tanto, e eu creo que estaremos todos de acordo que estamos a falar dunha obra grande, necesaria, porque non, para dar un servizo imprescindible, como é o centro de día, dende o BNG tamén, pois, por que non dicilo, votamos en falta que non se tenha actuado como se fixo cando se actuou no mercado municipal, que se chamou os grupos e se nos falou, se nos ensinou cal era o proxecto, aínda que despois evidentemente sufriu variacións que casi sempre pasa, non? Bueno, igual creo que calquera dos que estamos aquí presentes levamos o tempo suficiente como para bueno, saber que estamos a falar evidentemente dunha actuación importante, e creemos que sería mellor, aínda que vostedes teñan a maioría absoluta e demais, pois ter informado de que esa obra se iba a cometer con ese fin en concreto, non? Dende logo, para nós tamén nos sorprende evidentemente, aínda que ten dereito evidentemente a cambiar de opinión, pois vostede nos dous programas electorales anteriores falaba dun edificio ao lado de Apen, onde anunciaba unha residencia e un centro de día, que o centro de día en si xa tiña máis prazas e máis metros cadrados que este. Repito, é só un apunte, porque é certo que a veces os programas electorais están son declaracións de intencións e non desesos finais. En calquer caso, repito, e se creo, consideramos que ante a magnitude da obra, ante o paso que se está a dar, dende logo unha claridade, un diálogo cos grupos da oposición sería sumamente importante, porque tampouco falta tanto para as eleccións e o panorama político pode ser o mesmo ou pode cambiar, co cal todo o que se vai a invertir agora nunha obra de tal calado, porque isto non é reparar unha pista ou facer un saneamento como as anteriores, pois evidentemente vai marcar o futuro do próximo goberno, que poden ser vostedes ou poden non ser. Vale. O alcance desta obra non se intervén sobre a cimentación e a estrutura vertical, nin os forzados, nin as instalacións interiores. Non se modifica o uso nin a configuración tipolóxica do edificio, e a actuación encádrese como rehabilitación conservadora, sendo plenamente compatible co nivel de protección do inmoble. É dicir, a coberta, as fachadas, con independencia do uso que se poda destinar a posteriori, isto é sumamente necesario executar agora, e ten totalmente independente, que o uso fose para un centro de día ou por calquer outro tipo de uso. Entón, non é para nada un fraccionamento como pretende usted de alguma maneira expoñer aí, sino todo o contrario. É unha primeira actuación que non é necesaria cometer nese edificio, posteriormente se farase o que é o proxecto do centro de día, e iniciarase a execución da obra posteriormente coa financiación correspondente para poder destinar ese edificio ao centro de día. O cambio de ubicación pode, como di ben vostede, pode estar no programa pensar electoral nunha determinada ubicación, e cando se está gobernando, pois cambiar de opinión, porque xa temos un edificio e pode acondicionarse perfectamente para un centro de día despois de falar cos técnicos especialistas en dita materia. Entonces, o criterio pode cambiarse durante un goberno, como pasa en calquer tipo de goberno ao largo das circunstancias que poden ir surdindo. E logo, con relación ao que vostede fixo referencia do anterior destino, que iba a ser para o Servicio Galego de Colocación, o SEPE, a mí extrañame que vostede non conte toda a historia ao completo, porque centrase solamente no tema do delegado do goberno, pero non fala para nada da Xunta de Galicia.
aí fíxose un proxecto, hubo unha cesión que se trouxe ao pleno de dito edificio para a Xunta, para facer ali, para poñer ali o Servicio Galego de Colocación e o SEPE con unha subvención de casi 400.000 por parte do Ministerio, donde por parte da Xunta licitouse a redacción do proxecto, fíxose o proxecto correspondente, sacou unha licitación, quedara deserta, porque, según eles, era porque o orzamento non era suficiente por unha subida de materiais, non quixeron poñer máis cartos, era 1,5 millón de euros, e decidiron devolvernos o edificio, que non querían poñer ali o SEPE, nin o Servicio Galego de Colocación, e devolveron os 400.000 máis intereses ao goberno. Pero iso fíxose un proxecto, licitouse. Entón, cando conta a historia ao completo. E posteriormente, dentro do Concello, se solicitou, evidentemente, a devolución do edificio porque non fixeran, non cumpriu o objetivo da cesión correspondente. Nada máis. Por parte, quero dicir algo? Si me permite, vou intentar ser breve, vostede toma eso como un reproche, o que acabo de facer ese repaso pola hemeroteca, en absoluto era un reproche, porque se houbera reproche teria yo feito naquele momento. Entonces non é que este contando a historia tal e como foi ou non a este contando, simplemente estou facendo un repaso cronolóxico do ano 17 para aquí, para saber que pasou co edificio, para, volvo a repetir, recordar que non se poden volver a cometer os mesmos errores, nada máis. Non estou, non entrei no meollo da cuestión, porque xa no momento que pasou, creo recordar que aquí nin eu, creo que ninguén se falou dese tema, nin culpou a ninguén, nin se culpou a ninguén, nin nada parecido. E eu repito, remato con isto, arreglar as fachadas, arreglar a coberta, vale, perfecto, pero o proxecto interior está sin facer, non se sabe as necesidades que vai a ter, e iso pode levar consigo ter que despois retocar algo, e ese é o que nos referimos, é o que nos suscita pois serias dúbidas, nada máis. Se non é así e todo é correcto e non hai que tocar, iso o tempo dirá, pois tamén, perfecto, non pasa absolutamente nada e tan contentos todos. Se pasa, pois entraremos no que dixen antes, en ter que gastar sobre o gastado, e iso é realmente unha pena, nada máis, pero nin o anterior era un reproche, e isto tampouco, simplemente é pois baixo a experiencia do que pasa en moitísimas ocasións, pois pasou na Casa da Cultura aquí, que se fixo por fases, que non se daba acabado, e cando se empezaba unha fase a outra empezaban as goteiras por outro lado, bueno, etcétera, etcétera. Por iso é un simple comentario, aviso, chámelo como queiran, de que pode volver a pasar, nada máis. Que despois non vai a pasar, que vostede o ten claro, que teñen claro, e é todo como vei vostede, pois non pasa absolutamente nada, todos están contentos, e Santas Pascuas como se, por tanto, nin era un reproche o de antes, nin o este. Bueno, pues simplemente para rematar, simplemente dicirlle que non se comentou nunca ningún erro por parte do goberno, ni siquiera xa da corporación anterior. Sempre hubo unha boa diligencia por parte de toda a corporación na cesión do local para un uso determinado, porque había un compromiso por parte da Xunta no seu día para trasladar para ali o SEPE, o Servicio Galego de Colocación, e por parte do Concello se han cumprido rigurosamente os trámites correspondentes, aprobados sempre por unanimidade de toda a corporación para que eso pudera ser posible. Ao final a Xunta decidiu que non, foi o que pasou, pero non se executou por parte da Xunta ninguna obra ali, e con respecto a isto volvo a insistir, é unha actuación de conservación que non vai afectar para nada ao futuro proxecto do centro de día. Por parte de... non pode falar. Sí, que este tema da que iso para ali, pois, si que eu ben eu conozco, non fui adiante porque parece ser que o edificio non cumplía accesibilidade e un montón de problemas. Isto fío que a nos chegaron e por eso renunciaron e tuveron que devolver eso. Ojalá valga para un centro de día, miro ben, ojalá, porque teño as miñas dudas de que 40 plazas lle collan aí dentro, pero que o mire ben para que non pase. Claro que necesitamos un centro de día. Bueno, os alcaldes que conozco que teñen centro de día din que é mellor unha residencia. No noso programa vive unha residencia de 100 plazas, con centro de día dentro e con 40 postos de traballo. Ubicacións, sobrenlle.
ten o local de Neria, ten o IDC que pode falar con eles, ten o Concello ten un solar aí, ten outro solar aí. Eu creo que había que ser máis ir, sobre todo tendo o hospital frente e tendo aquí unha residencia pos maiores, eu creo que era o complemento perfecto pos veciños de Cea e da contorna que veñan aquí. Por iso eu digo, o edificio é complicado, ojalá lle valga para facer este centro de día, ainda que de unha maneira que non quedemos bloqueados nun futuro para ter unha residencia que é o que C ten que aspirar. Pero eu pergunto unha cosa, señor Picaño, vostede que considera realmente que se a Xunta pensara en su día que ese edificio non valía para o Servicio Galego de Colocación, faría o proxecto correspondente? Porque fez un proxecto, é un proxecto moi bo, porque o temos, é un proxecto bo e cumpría todas as condicións. Hubo unha decisión posterior que eu creo que foi máis unha decisión meramente política, en donde se tomou a decisión de que non continuar para colocar ali o SEP nin o Servicio Galego de Colocación, tendo que devolver os 400.000 máis os intereses. Pero había un proxecto redactado, vale, en donde cumpría rigurosamente todos os requisitos. Entonces me parece moi extraño ahora que me diga vostede que se cambiou porque non cumpría o edificio. Entonces, esa información que eu teño... Claro, pero para que redactou o proxecto se o proxecto cumpría e pasou todos os permisos correspondentes? Pois mire, cando se fai un proxecto dunha casa, un proxecto dun edificio, no proxecto ver realmente se podes acometelo ou non, se as dificultades arquitectónicas do edificio protegido por patrimonio, se as dificultades de accesibilidade, se as dificultades que necesita, un centro de día que é un ancho de carretera de 6 metros para que poden vir 2 ambulancias que aí non o hai. Propúsose en aquel momento este edificio de Neria, o famoso centro de emprendimiento. O edificio de Neria sí que non cumpre. Ni a calle. O primeiro que non cumpre é a calle. Claro, o edificio de Neria é que xa poñer vostedes exemplo, o edificio aí xa non cumpre en nada. Non podía ir un centro de día na Praza dos Castellanos. Eso é imposible. Pero sabe por que non cumpre? Primeiro, pola calle. Bueno, polo que fose, pero ali sí que non cumpre. Pero que mellor encontrase con ese problema aquí. Entonces, non, xa está mirado, señor Picario. Me alegro. Xa está mirado. Eu podo dicir que levo moito tempo estudiando este tema, buscando as diferentes opcións, vale, está mirado. E logo non veo modelo de residencia, non o ve, de 100 plazas, 40 postos de traballo con un centro de día dentro. Non o ve? Non, con xente especializada e experta, Bueno, siga mirando, que eu creo que hai posibilidades. Con xente especializada. Que sería unha noticia mellor que esta, e deseo moita sorte, saman por vostede, por C, que teñamos, pero claro, C con un centro de día de 40 plazas, pois... Que é pouco. Pois máis de 40 plazas non recomendan. E despois un edificio afectado polo patrimonio, o problema que hai en Corcobión, co que hai feito de llero gastado que hai aí, que non se ha desatascado. Pero non pode comparar o edificio de Corcobión con este. Bueno, tampouco é que isto sea... Entón dentro deste edificio. Home, a ver. Recorda. A primeira... Porque é un bo edificio. Sí, é un edificio bonito, non lle digo que non, pero se digo, si nós o que queremos é unha residencia, o centro de día fale cos alcaldes que a teñen, a ver que lle din, despois igual dentro de uns anos nos encontramos aquí con un problema, por criterios de, non sei cales son, eso non os conozo, pero bueno, sí que en aquel momento nos trasladan, hai un proxecto, os proxectos moitas veces dinche que o que queres facer non podes facer, por eso se chama proxecto, por eso os arquitectos unha vez que se meten aí. Cando se fai un proxecto se pasan todos os permisos correspondentes e todo, no proxecto ese do Servicio Galego de Colocación ou do SEPE, que é un proxecto, xa lle digo, moi bo, en donde se recuperaba arquitectónicamente, pois, incluso como estaba anteriormente ese edificio, era un proxecto realmente bo, pois, ao final, pois, xa lle digo que non sei seguir, pero confirmaronme que foi por unha mera decisión política. Vostede a día de hoxe xa ten un proxecto do centro de día, entonces eso está máis que avanzado, estudiado, ou de momento comete esas carreras? Non está redactado, pero teño idea de gente como... Tenemos noticia, pero no tenemos proyecto. ¿Qué? Es que yo no dije que tenía proyecto, dije que se iba a redactar el proyecto. Pero da la noticia de un centro de día... No, digo que... No, yo digo, vamos a ver, yo lo que dije... Yo lo que quiero entender es eso. O sea, no, es que lo que le fastidia a la oposición es que se diera la noticia de que se iban a hacer un centro de día, porque es que yo ya no entiendo nada. Yo ya no entiendo nada. No, señora, me deja acabar, simplemente por decir. A mí lo que me llama la atención y lo que nos llamó la atención de la noticia en sí no es el hecho de que se vaya a abrir un centro de día en C, que ojo, ojalá, es el hecho de que no tenga un proyecto redactado, de que se va a redactar el proyecto, que con todos los problemas que constituye después, aun teniendo el proyecto redactado, que usted lo diga y lo diga tan claramente y con tanta seguridad. Eso es lo que a nosotros nos llama la atención, sobre todo porque falta un año y medio para las elecciones. No, señora, no sé. Mire, señora Díaz. Está mal pensada. Mire, señora Díaz, la alcaldesa de C
¿Me dejan, por favor? Ahora? Sí, sí. Mira, la alcaldesa de C no es una alcaldesa de las que trabaja el último año. Por favor. Tío. Vale. Desde que llegué a la alcaldía en el año 2019, en el Concello de C se ha trabajado de forma continua. Eso no lo pongo en duda. Es que es imposible, de verdad. Es que yo te interrumpí. Pero me dejas explicar. Vale. Pues no soy una alcaldesa que venga a decir cosas a un año de campaña electoral, sino trabajo de forma continua todos los días, haciendo proyectos y pidiendo subvenciones y tramitando. Lo que digo es que se va a acometer una obra sumamente necesaria de mejora de cubierta y de fachadas, que fue lo que dije, con un objetivo claro, redacción posterior durante este año del proyecto del centro de día, para poder empezar a ejecutarlo pues de cara al año que viene. Fue lo que dije y lo que mantengo y lo que digo siempre, y nunca cambio mi criterio. Ahora, ustedes pueden transversar mis palabras. Ahora lo que se va a hacer es cubierta, fachadas y recogida de las aguas de las bajantes, ¿vale? Por un problema de mantenimiento y de conservación de ese edificio que se está perdiendo. Siguiente paso, redacción del proyecto del centro de día, para posteriormente conseguir la financiación correspondiente y ejecutarlo. Y estoy mirando para conseguir ya la financiación. Nada más, punto. Muy bien. Muy bien. Señores, pues veremos. Bueno, salgo un momento do punto con respecto ao que pasou co SEPE, o procedimento que explico pola parte que nos toca independentes cando estábamos no goberno. O procedimento que explico a señora alcaldesa foi tal e como comentou. Ben é certo que a parte final non xa non estábamos, non o sei, é que foi unha decisión política. Bueno, creo que temos todos claro agora de quen, pois a señora alcaldesa ten máis claro, non o sei. O que está claro que o SEPE para ali non foi, e foi unha mágoa para o pobo de C. Con respecto ao plan complementario, bueno, estou de acordo ca exposición do portavoz do BNG, pero non con que se faga reforma da coberta da fachada da edificio da antiga Escola de Música, todo o contrario, todas as reformas son benvidas, pero, bueno, está claro que a gran promesa a un ano épico das próximas eleccións vai a ser de todos os partidos do centro de día, por tanto, pues hai que empezar ca promoción, estamos en eso. Ora, virá ou non, pois non, o que manifestamos aquí todos, ojalá veña. Despois, bueno, teño unha dúda do Campo Sacramento que comentaba o outro día na comisión, que decía que era antes de chegar ao cementerio baixando para Manuela. É onde estaba Pernas ali enfrente baixando por allí? Justo, esas viviendas que non tienen allí saneamento. Vale. Bueno, todas son necesarias. A de Rui Betidín foi unha petición que se trouxe aquí en varias ocasións. Unha das que é moi necesaria o saneamento das aritas. Evidentemente sempre votamos a favor das obras do POS, non pode ser de outro xeito. Si o que votamos en falta, igual que cando se realizan os orzamentos, pois que, como sempre, non ten en conta a oposición, e bueno, nós tamén podíamos aportar ideas, e nós tamén temos os nosos votos, formamos parte da corporación e ao mellor algo podíamos aportar, pero bueno, saben sendo así durante estos casi 3 anos, e bueno, vai a ser así hasta o final do mandato. Evidentemente as obras son as que o goberno quere, pois nada máis, pero o noso voto evidentemente vai a ser a favor. Entonces, podo fazer unha pregunta? Sí, a pregunta é, pola súa experiencia, polo que xa leva vivido na alcaldía, canto tempo pode pasar de hoxe até que ese plan complementario do 26 sexa realidade? Pues baseándose no que na experiencia que xa pasou noutros plans. A finales del año que viene, más o menos sobre finales vamos a mirar. El POS, el que no es complementario, normalmente se aprueba en el mes de junio, ¿vale? Y empezamos las licitaciones ahí. Y luego cuando el post complementario siempre te viene en octubre, noviembre, entre octubre y noviembre, porque ahora nosotros vamos a ejecutar e iniciar el plan complementario, que son la Plaza de Lires, desde el año, para que más o menos, claro, a finales de año sería la licitación, el proceso de licitación del plan complementario. Sendo optimistas, estamos en 2 anos prácticamente, até que sexa realidade esa obra.
Año y medio. Es que Entre las obras del plazo. Sí, correcto. No discuto. Digo porque, bueno, tamén si a cantidade de diñeiro, sabemos o que é o plan complementario, que recolle ese diñeiro que vai sobrando, non, digámoslo así, para explicarlo moi a modo grosso. Más ou menos están sobre 300.000. Exactamente. Sempre que tamén que chegue ese diñeiro, que sea suficiente, non? Digo isto porque, claro, entendo mal ou vaise esperar a que estea esa obra feita, porque si estamos en 2 anos e pico, para despois acometer as obras do proxecto que ainda se vai a facer. No, si consigo la financiación, no. Vai facer antes o de si consigo la financiación, esto es un plan complementario. Yo consigo la financiación con anterioridad, evidentemente no. Es más, es un plan complementario. Si yo consigo la financiación y puedo incluir todo en un solo proyecto, vamos al supuesto, pues a lo mejor el plan complementario podemos venir y cambiarlo para otras obras, por supuesto. Entonces, nese caso, faríamos caso a nós. ¿De qué? De facer todo xunto, facerlo sin fases. Si consigo el dinero. Claro. Si consigo la financiación completa. Efectivamente. Pero hay que conseguir la financiación, ya bien sea por vía de una subvención o por otra vía. Efectivamente, por iso apoio a idea que acaba de decir a compañera de Independentes por C, que isto é algo así como un brindis ao sol en plena campaña e a maneira de abrir a campaña electoral que estamos a ano e medio. Esa é a miña opinión e nada máis, porque senón ten que reconocer que un pouco de improvisación en todo isto sí que hai. Pero bueno, ainda así repito, acabo. Ainda así, tranquila. Ainda así repito, ojalá saia todo ben e ojalá teñamos o centro de día polo menos para cando nos faga falta. Non digo isto porque en outros sitios tardase non creas, xa faltou máis. Non ten ningún tipo de improvisación ni mucho menos, todo nada más lejos de la realidad. La situación de ese edificio por dentro en este momento está entrando una gran cantidad de humedad en donde se están estropeando las terchas y se está estropeando interiormente de forma considerable. Es necesario acometer con urgencia el problema de la cubierta. La cubierta, cuando se hicieron las obras en su día, no se actuó sobre la cubierta. Están entrando una gran cantidad de humedad. Es cierto que cuando empezamos con el tema del SEPE, el servicio de colocación, estaba en ejecución la obra de Alao y entraba mucha humedad a consecuencia del edificio que estaba muy deteriorado, el que estaba pegado, pero ahora ese edificio está restaurado y está entrando muchísima humedad, se está estropeando de forma considerable y es un edificio que lo tenemos que conservar. ¿Qué? No, pero que viene entrando. Pero es que hay que actuar en la cubierta de forma urgente. Si no, eso se estropea todo. La cubierta y en las fachadas. Está entrando un montón de filtraciones de agua. Es cierto que estos días llovió mucho, pero con independencia de eso, tenemos que actuar. Si no, vamos a perder ese edificio y luego va a ser muchísimo peor. Así que esta actuación es de forma urgente. Si se consigue la financiación de otra forma, se consigue la financiación, pero esta actuación la tenemos que realizar. Si no, perdemos el edificio. Nada máis. Si é tan urgente xa se pudo ter acometido antes, se a situación é tan grave como vostede describe, que non teño nin por que dudalo, nin sei a realidade, pois igual xa tiñamos que ter actuado antes para que non pasen. Tamén este edificio tenía mucha urgencia, el centro de salud tamén, el mercado tamén, es que hai muchísimas cosas que tienen un montón de urgencia e primeiro toca unas e despois toca outras. Pero alguna vez tiene que tocar. Que duda cabe, o que pasa é que cando eu falo do millón de euros, cando falei do millón de euros que prometía o delegado do goberno, que non prometía, o sea, eran unhas declaracións del. Non prometía nada que non prometía, era unha forma de falar, pero está aí na hemeroteca ese millón de euros de inversión do que el falaba. Eu recordei tamén pois 1,5 millón máis ou menos que levaba gastado as arcas do Concello, do Estado e demais, a Xunta, pois no mercado municipal, é dicir, as obras teñen un coste considerable e dende aquela até hoxe o que non subiron os precios e demais. Era un simple comentario sin... Y ahora salieron otra vez las subvenciones de mercado y vamos a optar a más subvenciones de mercado para seguir mejorando el mercado. Es que hay líneas en donde son para determinados tipos de materia o de edificios y vamos a continuar. Señora Díaz, ¿algo? ¿Quería decir algo?
pensé que quería dicir algo. No, yo cuando quiero decir algo lo digo. Ya. Sometemos a votación. Votos a favor? Punto 4. Proposta de alcaldía relativa á participación no POS adicional 3 2026. Vale, pois conforme consta na proposta destinar a cantidade de 6.703,31 euros para gasto corrente, porque aquí obligatoriamente hai que destinarlo a gasto corrente. Unha intervención. Votos a favor? Parte non resolutiva de control, punto 5, dar conta dos decretos da alcaldía do número 1011 a 1107 de 2025 e da número 1 a 56 de 2026. O último punto, rogos e preguntas. Partido Popular. Sí, un rogo é que cando ven a furgoneta da Policía Nacional a renovar os DNIs aos veciños o último mes, cos temporales, chuvias, vento que houve, pois vimos que a xente estaba aí na cola nunha situación moi tercermundista, non? A intemperie. Entonces, oye, pedimoslle que se podría solucionar o tema de alguna maneira. Teñen algunha carpa móvil que ven en algún concello que apoñen, ou incluso se hai que meterlos dentro do polideportivo para a xente que está renovando o DNI que non teña ese problema. Vale, xa está falado coa Policía Nacional, xa se buscou outra ubicación, o día 19, que é o próximo día, vai se ubicar na Casa de Cultura, van a poñer a furgoneta, e xa, teñen o tellado da lía da entrada e para dentro. Entonces a ubicación vai a ser na Casa de Cultura. Polideportivo podía valer tamén, non? Pois no polideportivo teñen que entrar dentro, está destinado para escolares, que teñen actividades escolares, entonces gustoulle de esa opción, estuveron mirando, lles vale, e vamos a probar. Moi ben, a última, con respecto ao pleno aberto donte en Radio Nordés, nosa pregunta do Partido Popular fixémoslle que, como usted ben escutou, cando vai a estar lista a RPT do Concello de Cee? Vostede contestou que ou non tiñamos datos ou non tiñamos ni idea do que dicíamos, pero bueno, claro que ten unha RPT, só faltaría que non actuera. De feito, no pleno de abril deste ano, no 2025 pasado, trouxe unha modificación da RPT de 2 postos de traballo, e nós, en aquel momento, dentro do Grupo Popular, aproveitamos para dicirlo e repetimos que se necesita unha RPT que regule a todos os seus empleados e que regule tamén as gratificacións extraordinarias. E non dicimos que eses funcionarios non as merezcan, totalmente de acordo. Decimos que se as merecen se establezca por lei, como ten que ser a productividade en calquer estamento público. Que estén contempladas na lei non garantiza a transparencia que merece unha administración pública en xeral, non? E desde fora sorprende, queda raro, señora alcaldesa, que os empleados deste concello teñen que depender do seu criterio para recibir ou non un sobresueldo sobre o traballo que desempeñan. Non lle parece? Creemos que é mellor regulalo, que se aplique o criterio xusto, como que usted di. Se usted estuvera neste sitio que na oposición, quen habería con este tema? Nunca lle dise nada ao anterior alcalde. Nunca. Será con respecto ao plus de productividade, nunca. Ninguna pregunta daba plus de productividade. Non referimos ao plus de productividade, vamos a que fije un RPT que realmente establezca todas estas cosas. Pero vostede me está dicindo que me vería a min estando na oposición. No, nunca lle dise nada, porque considerei que o alcalde, se daba ese tipo de pluses, os tiña, vamos, considero que o seu criterio sería o adecuado en función, porque unha cosa é velo desde fora, outra cosa é traballar desde dentro cos traballadores. Me alegro que totalmente, pero nunca, jamás. Vostede na oposición non era ninguna non era un corazón aberto como esa chaqueta bonita que ten, non? Era distinto. Gracias por a chaqueta. A máis de color azul. Que tan que vai dar unha chaqueta bonita ou non? Joder, a ver se son problemas. Es bonita. Azul sí que faga un RPT. Bonito non é porque non sei. Vamos a ver, la RPT. Faga un RPT. La RPT existe, una modificación de las condiciones de la RPT. Vale, se redactó una primera, que se lo explicaba ayer en ese pleno abierto, que vino en la legislatura pasada, que al final no se aprobó. Ahora se acaba de presentar por parte de, la redactó la Universidad de La Coruña, una modificación de la RPT, de todos los puestos de trabajo. Como dije y como le explicaba
ayer en ese pleno abierto, pues hubo las elecciones de los trabajadores, de los representantes de los trabajadores del personal laboral, como fueron, no sé si hace una semana, 15 días, no sé, hace poco. Entonces esperé, porque no estaban los representantes elegidos, ya están elegidos, estamos haciendo ya los cálculos económicos y en breve pues ya empezaremos a negociar la repetición. Vale. Esperamos non volver a preguntar yo por ano que ven. A ver, si llegan a acuerdo, pues no. Por último, centro comercial, falamos en privado moitas veces, nos afecta a todos. Usted na radio contou que entre pagar 79.000 de parking en máis comunidades, que isto casi lle costa 200.000 euros ao ano concello. Sí. Evidentemente aí hai que descontar o que recaude de parking, que de momento non o temos, tampouco é, espero que ahora recaude máis. Levamos anos sin recaudar parking. Por eso, que Capital Center, que é a que leva a gestión dos locales, isto foi unha concesión deste concello, pero non hai un documento, como todo concesión ten unha fecha de inicio e unha fecha de final. Si que eles renunciaron aos locales do concello, logo estaría parte. Señor Pigallo, que diga? Digo. Claro, non se corte. Non me corto. Claro, por Dios. Pues señor Picayo, tiene derecho a defensa, Claro, tiene derecho a defensa. Que se así por onde vai ir, non sei que imagino. No, porque creo que non recuerda. Sinceramente creo que non recuerda determinados documentos que hai dentro dese, durante el procedimiento, durante estos años del centro comercial, en donde de alguna manera pues se le prolonga así al gerente años y años y años y años. Y ese es el problema que tenemos. A ver, desde el punto de vista legal, yo entiendo que usted no recuerde todas esas actas ni todo el contenido de todos esos acuerdos que se fueron adoptando, en donde usted pues era el presidente, sí. y entiendo que no tenga que recordar, porque non lo recuerda, pero eso está aí. Eu só recordo que foi un presidente do centro comercial na época de esplendor e o ciudadese nuevo empezou a caer. Eso é unha realidade, está aí para demostrarlo, pero se usted quere levar por aí, eu só lle digo que estou implicado porque teño propiedade, como ten vostede ou a súa familia. Señor Picaño, es que mira, le estoy hablando de una forma muy correcta y muy cortés, diciéndole que usted no se acuerda de lo que pasó porque no se tiene por qué acordar, pero de esos acuerdos que se adoptaron o de esa esa cuota de poder que se le entregó al gerente, ahora tenemos estos problemas. Claro, porque él representa a os outros locales, non sei se a día de hoxe o representa. No. Os propietarios. No representa los propietarios. Non representa. Ahora, a ver, hable claro, porque claro, si tiene que decir algo que lo diga. No. A ver, non llevemos o tema. Ya está clara. Eu creo que fin esta segunda pleno, hai moitísimos anos nun solar de todos os veciños se iba a facer un centro comercial aí para que nun futuro non houbera onde está o polígono. Non hai hai un. O centro de C perde forza. Temos un diamante en bruto que non estamos sacando rentabilidade. Con este temporal, este inverno, os nosos nenos, os nosos velliños, as nosas persoas maiores paseando polo centro comercial, é un lujo. Baños, a escalera mecánica, a accesibilidade total. Hai que collelo todo por los cuernos a darle unha solución. Ya está cogiendo todo por los cuernos. Non, si eu me brindei a axudar no que pudera dentro da miña humilde conocimiento de algo do sector comercial. Aparte unha cuestión, es que cuando vienen aquí estaba hablando del tema del centro comercial, parece que es una responsabilidad del Concello. El Concello tiene un 40 y tantos %, tiene un 40 y tantos %, no tiene un 40 y tantos %, no tiene la mayoría. Hombre, no, pero bastante. Bueno, pues tiene un 40 y tantos %. El Concello está aportando una considerable cantidad en el pago de las cuotas de la parte que le corresponde, y donde tenemos desde el año 2018, que fueron las últimas cuentas aprobadas, sin darnos las cuentas. Y usted sabe perfectamente de que convoca una reunión, la desconvoca, la aplaza, y así llevamos años. Estamos hablando de años, ¿vale? A raíz de que es una situación totalmente insostenible, se encargó un informe jurídico a unos abogados especializados en esa materia, emitieron el informe jurídico correspondiente y se van a adoptar las medidas legales necesarias para retomar y coger por los cuernos, como dice usted, el problema del centro comercial. Pero no solamente es el Concello tiene un 40 y tantos %, y luego está el resto de los demás propietarios que también están afectados por la situación del centro comercial, con un gerente que no hace, ni deshace, ni deja.
porque si deja el centro comercial no pasa nada, lo deja, lo cogemos los propietarios que tengamos que coger y remontamos el centro comercial. El problema que tenemos ahí es que hay un gerente que no hace nada, que no nos da las cuentas y que no sabemos en qué está empleándose de dinero, y más dinero público. Dinero público. Estamos totalmente de acuerdo. Y nada más, y no le estoy achacando a usted nada ni nada, solamente digo que se adoptaron una serie de acuerdos en donde se le blinda a este gerente para estar años y años y prorrogándose los años y los años para poder continuar como gerente. Pero antes no programa de radio, no habló el presidente, usted dijo que son obligados, estoy escuchando, que dijo, espera, dijo que, joder, que se me fijó ya, bueno, en resumiendo. ¿Qué? No, resumindo, no, quería decir resumindo que como vendí un 40 y pico % de propiedad dos veciños de Ceo, usted é alcaldesa, usted é que ten que gestionar os intereses deste concello. Xa sendo que lle iba a dicir que os abogados fixeron ese informe e usted na radio di que no, que ahora contratou outro abogado. No. O Sofía que entendía sempre. No. Bueno, pues vuelvo a poner el programa, lo que dice es... Te 40 minutos outra vez escuchando, pero vamos a ver. Pues a lo mejor es interesante. Poña a energía toda necesaria que como alcaldesa de Ceo. Como alcaldesa pongo toda la energía necesaria, no solamente yo, sino también los técnicos de este concello están poniendo toda la energía necesaria para dotar. Tenemos un proyecto maravilloso para que Ceo culmine, sin duda. Y tenemos un problema, que es el gerente del centro comercial. Pero habrá alguna forma. Sí, yo remato ya. Habrá alguna forma, porque si tengo 43%, estamos en ello. Ter un 8% máis ten mañán de outros propietarios. Esa tería un 51. Pero pido apoyo, que se non o pido non va a vender cada vez. Se están haciendo los estudios correspondientes para adoptar las medidas, pero hay que hacerlo bien. Sí, pero lleva 7 años gobernando. ¿Qué? Que lleva usted 7 años gobernando, señora alcaldesa. Es que vamos a ver, este problema del centro comercial no es de ayer, ni de ayer. Es que venimos de un momento, es que usted me dice esto a principio de legislatura, hace 7 años, y yo le digo, pues tiene toda la razón. ¿Usted sabe cuánto sabe lo que digo? ¿Y usted sabe cuánto lleva? Es que yo no sé lo que lleva, porque se le preguntamos 1000 veces en este pleno, se le dijo 1000 veces, y se le preguntó por el centro comercial, y lo único que usted nos decía es que estoy pendiente de las reuniones. Bueno, pues esas reuniones de las que usted está pendiente, a los vecinos y vecinas de CEN nos cuesta alrededor de 200.000 euros al año. Y estoy segura de que si ese dinero saliera de su cartera, a lo mejor agilizaba más los plazos. Eso es a lo que me refiero. Si usted me da ese argumento al principio de la legislatura, yo le digo, oiga, señora alcaldesa, se lo compro de verdad. Ahora, después de 7 años, no se lo puedo comprar. No se lo puedo comprar. Es así, sencillo. Es que lo fácil que es opinar cuando no se tiene los datos, señora. Lo otro es que usted nos facilita. Nosotros somos la oposición. Le preguntamos aquí 1000 veces por el centro comercial y las 1000 veces dio las respuestas que dio, es decir, cero, ninguna. Estoy trabajando y estoy trabajando. Estoy trabajando. Bueno, pues ahora nos enteramos por la radio de que usted lo pone en manos de un abogado. Ya hace tiempo que ya. No me fuera. Ya llevo meses. Pues habrá que venir aquí, pedir todo el expediente y ver cuántos meses. Pues haga usted lo que considere. Claro, haga usted lo que considere y pida usted toda la documentación que considere pertinente. El centro comercial vacío es cuando nos damos cuenta de que el centro comercial está vacío. Es que a lo mejor es eso. ¿Qué va a ser eso, señora Diego? Eso. Explícale, un minuto sobre este tema, para non ir despois. Eu non me vou a meter para nada se está facendo a xestión, se non está facendo, pero a miña pregunta é a seguinte: cando vostede estaba na oposición era un tema que lle preocupaba moitísimo, e que 2 ou 3 veces o ano caía no pleno esa pregunta. Entón, a miña pregunta é, vostede naquele momento que era tan incisiva co centro comercial, foi unha promesa súa, bueno, antes de ser por primeira vez alcaldesa, nestas últimas outra vez, que se iba a arreglar o problema do centro comercial, vostede non sabía todo ese poder que se lle daba ao xerente, ou cando vostede viña a aqueles plenos na oposición que iba a arreglar todo, pero vostede podía pedir a documentación no Concello como podemos pedir nós, a información sempre a tivo toda. Cando estaba alcalde Ramón Vigo nunca lle dixo nada, nunca a ningún portavoz da oposición que non para ver calquer documento. Están aquí a secretaria e a interventora, e vostede viña e pasaba horas mirando documentos da oficina técnica e do que quería, pero vostede preocupaballe tanto, entón vostede descoñecía o problema que había no centro comercial naquele momento, cando decía que vostede iba a solucionar. Mira, mucha información del contenido de muchas de las actas, ¿vale?, y de lo que pasaba en el centro comercial,
tengo conocimiento desde que soy alcaldesa, ¿vale? Y hay que tener en cuenta que cuando yo empiezo de alcaldía hubo un año, casi 2 años ahí todo de pandemia, con una situación sumamente delicada, es decir, y hay un montón de datos que hubo que buscar una serie de información para poder llegar a la conclusión que se llega, pues en el último informe que se me entregó por parte de este equipo jurídico, ¿vale? Entonces, hay muchos datos de los que yo no tenía conocimiento que ahora tengo. Vale. Y se adoptarán las medidas que se tengan que adoptar, pero tanto yo como de los técnicos y también del Concello. Vale. Es que hay que... Cuando no se te facilita y pides la documentación y reiteras y la pides y no te contestan y haces requerimientos al gerente y no te contesta y no haces reuniones y pides las cuentas y no las tienes y no tienes muchísimos datos y tienes ya que ir a registros oficiales o de otro tipo y encontrarte con que vienen embargos tras embargos que están llegando ahora o hace unos meses, nos encontramos con una situación ya. Y si eso tengo conocimiento yo, también tienen conocimiento el resto de los propietarios, porque las mismas cartas que nos llegan a nosotros también les están llegando a los propietarios, y esa situación pues es ahora, Pero si eu non puse en ningún momento en dúbida todo o procedimento que está levando, todas as pesquisas que está levando, todo o que está facendo, para nada. Pero o que sí me sorprende é que cando vostede era oposición, que con tanta vehemencia lle insistía ao alcalde que vostede arreglaba o problema, que facía co tema do centro comercial. O tema do centro comercial é un tema enquistado que xa era moi problemático, que a intervención, al igual que vostede avisaba, pois unha vez tras outra do problema que había, pero o problema sigue aí 7 anos despois non era a compañeira do Partido Popular. Cuando estaba el señor Vigo como alcalde, el problema que hubo en aquel momento y que se le dio solución fue el problema que él quiso rescindir el contrato, ¿vale? Y lo que pretendía era que el Concello asumiera los y quedar con el resto de los locales. ¿Se acuerda? Sí, vale. Y se solicitaron los informes correspondientes. Ahí había solicitado 2 informes el señor Vigo a la Universidad de la Coruña, y sabía, a la conclusión que se llegaron en esos informes es que no se podía dejar rescindir una parte del contrato y la otra parte no, y se resolvió que tenía que rescindir con todo, ¿vale? Y eso fue lo que se trató el problema en ese momento, claro. Y se rescindió el contrato con eso y el contrato con otros locales. Cuando yo llego a la alcaldía, una de las primeras cuestiones que tuve que resolver o que mirar o que estudiar con los técnicos era el tema de aquellos alquileres, cómo se subrogaban al Concello, en los anteriores y en los posteriores, y se le fue mirando y se le fue solucionando cada uno de los alquileres existentes, ¿vale? Luego vino el rollo de la pandemia, y luego continuamos, es decir, no se ha parado de trabajar con relación al centro comercial. Una cosa es que no se venga a contar todo lo que se hace, y otra cosa es que no se ha parado. Y si no, miran el expediente y miran toda la tramitación que hay del centro comercial. Y la situación fue tal, y te vas consiguiendo información, que al final, pues, evidentemente lo tienes que poner pues, en manos de gente especializada y que busque o que ayuden a solucionar ese tema, nada más. Y tengo aquí tanto la secretaria como la interventora, que son perfectamente conocedoras de la situación y de los requerimientos que se han hecho desde el Concello. Y le puedo asegurar que nunca se paró. Y que evidentemente todos queremos buscar una solución al problema del centro comercial. Pero el problema del centro comercial pasa porque deja el gerente. ¿Alguna cosa más, señor Picaño? No, usted no. Perdón. No, que tiña encendido. Sí, nada, non te preocupes. Ben, eu teño varias cousas e por facer unha pequena reflexión sobre o que están falando agora, non? E sen entrar en quen é a culpa, quen ten o tanto por cento, se houve conversas, se non houve conversas. A realidade do centro comercial é que cando as cousas iban ben non había ningún tipo de problema, había locales abertos, había movimento e demais. Cal é o problema? O problema é que cada vez hai menos xente na contorna, aquí ainda imos aguantando, pero dependemos da contorna, cada vez hai menos xente, a xente máis maior
cada vez se sai máis a traballar fora, as formas de comercio son outras, ainda por riba un polígono empresarial que debería ser fonte de creación de postos de traballo, vos postos de traballo que crean riqueza, pois está enchendo de máis comercio, e máis comercio, e máis comercio, e non vai a dar tanto pan, non vai haber tanto pan para meter tanto chourizo no medio. Iso é o gran problema. O resto, bueno, habrá que solucionalo da maneira que sexa, pero o futuro do centro comercial, quero confundirme, ojalá me confunda, pero moi bo non é. Mire, varias preguntiñas, enlazo varias xuntas. Reclamámoslle un espello, perdón, no cemiterio de Brens, unha sinal, non se puso, igual que o espello en Lires no cruce da igrexa, e outro día pois presenciei como pois non se facía stop, para o facías stop moi lonxe e casi hai outra vez un accidente, e tampouco se puso en Brens as sinais de vías estreitas, que debe ser a cuarta ou a quinta vez que lla pido, e é un problema porque xa sucedeu, como lle dixen nas outras ocasións, que as ambulancias tiveron que dar marcha atrás co que eso supón, ou meterse nun sitio onde non saes, que pode costar tanto. Non sei se hai solución para o espello de Lires, a sinai de vías estreitas en Brens, e tamén esa sinal do cemiterio, porque non entendo que hai que esperar polas sinais a compralas ou os que sexan, pero van demasiados meses. Non sei se ten pensado solucionar ou non, igual que o espello. Está avisado, e llegaron as señales. Llegaron as señales onde? Bueno, Dios lo pague. En Brens comunicanos que hai en Raso un poste da luz, un poste eléctrico que está en moi mal estado, que se colocou ali en espello por parte de persoal do Concello. Non sei, supoño que non será noso o poste, pero sí que sería bo dar comunicación a alguén corresponde. Seguramente ya está abierta la incidencia. Porque é un perigo, está en moi malas condicións e pode causar unha desgracia. Igual na pista que hai en Botellóns, onde se fixo a obra detrás do polideportivo de Brens, onde se fixo a obra recente de Borreiros, Borreiros, pois hai que darlle unha solución definitiva a aquelas balsas de auga que se producen cada 2x3 cando chove, e este inverno está sendo duro, e bueno, os veciños están queixándose unha vez tras outra que non se lle dá unha solución definitiva. Por lo tanto, pero en Borreiros, pero que xusto onde está o pequeno pozo de bombeo que se fixo, toda esa cuneta se acumulase de auga cada vez que chove, e onte o Antonte, que estaba outra vez, era un auténtico lago, e hai que darlle unha solución, pero unha solución definitiva, porque é certo que se foi ali en algunha ocasión e faise algo para sacar a auga no momento, pero despois volve a chover e volvemos a estar no mesmo. Entonces, que se solucione dunha santa vez. Nos Muiños de Toba tamén se queixou a xente de que había unhas pedras metidas nas augas de auga que se tambaleaban e demais, que hai moita xente maior que vai ali coller auga e poden pisar, poden caer, e habría que botarlle un vistazo a eso, ou ver se é posible colocar algunha reixa para coller auga cómodamente e que non poda unha persoa, sobre todo maior, que resbalar e accidentarse, porque ademais ali sabemos todos como é na fonte, e dá moito a sombra, hai moito verdín e demais. Entonces convidámoslo a que faga esa actuación. Logo, a auga do son, pregunteille en varias ocasións tamén se lle deran solución. Vostede, a última vez que lle preguntei, creo que me dixo que estaban en mans da empresa de augas, se xa hai presión arriba nas últimas casas na obra que se fixo recentemente, ou sigue igual, sabe como están? Estuvieron allí los Aguas de Corcubión, y la señora que viniera a hablar conmigo, le dije si continuaba con problemas y tal, que me avisara. No me avisó, entonces no, es que es una de las últimas casas, no me volvió a, entonces supongo que estará solucionado. Pues no preguntaré.
Fai uns meses presentamos unha proposta de cambiar a ordenanza de animais das praias, sobre todo por iso, porque xa cambiáramos non fai tanto, pero a nos chegaron varias queixas de, bueno, recomendacións, queixas de xente, de donos de cans que parece moi limitado o tempo para pasear as súas mascotas. Presentamos esa proposta, non sei se vai a facer ou non, se ten pensado facer ou non, pero se o ten pensado, pois eu creo que era bon momento facelo canto antes para chegar ao verán, que cando máis saen coas mascotas ás praias poidan ter eses novos horarios. Non sei se lo miro, non me acordo, tengo que mirarlo. Vale, e despois un par de cousas máis. Primeiro, en que punto está todas esas obras que se van a facer que derivan daquel conflicto que houve pola rotonda do polígono industrial, do polígono empresarial que se fixo na entrada para Mercadona? Sabe o que lle falo, non? Sí, la humanización, el proyecto de humanización. Sí, el proyecto de humanización, de cambiar, ampliar. Está redactado el proyecto, sé que le falta, bueno, que estuve el otro día con la gerente de SEA, le falta un permiso, no sé si es de patrimonio, bueno, un permiso para poder sacar la licitación. Me pregunta, en que consiste? No, eso non me preocupa, simplemente pois unha persoa interesada no asunto e experta, digamos, en certos, en patrimonio, pois faloume da posibilidade de que debaixo do Camiño Real, do que se chama Camiño Real, que do que se fala de agora facer peonil para pois dar servizo a pé, pois que podría haber abaixo unha calzada romana, e se houbera, pois sería verdad que é un achado importante. E a pregunta era se vostede, que supoño que non, se sabe se houve algunha cata, se saben se ali pode haber ou non algo debaixo, porque se o é, sería unha pena que se actuara e que se estropeara eso, porque non imos sobrados de patrimonio en ningún lado, en C tampouco, non? Entonces, dende aquí, pois convidar a que faga esas gestións para ver se incluso tamén comentalo co técnico de cultura que seguramente ten conecementos deso, se pode haber unha sospeita, porque esta persoa, que digo que ten moitos conecementos sobre o asunto, ainda que evidentemente non asegura, sí que ten sospeitas de que aí pode haber algo abaixo, e bueno, pois sería interesante ver se hai ou non, e se o hai, evidentemente tratar de conservalo. Entonces convido a que o faga. E despois, bueno, falando para rematar, a última, falando da Marquesiña de Vilanova, bueno, mañana. Perdón? La colocan mañana. A nova. Bueno, pero vostede o 12 de decembro puxo ali unha marquesina, sí. Así despois de 2 días despois de que nos colgáramos un cartel, porque non porque nos tuéramos ganas de colgar o cartel ningún, porque non tiñamos ningún interés, pero a xente estaba cansada de estar a chuvia, este ano, como dixen antes, a chuvia aí a dar e a rematar, non? Entonces, claro, sorprendentemente, pois 2 días despois aparece unha marquesina ali, e eu pregúntome, a última vez que lle preguntei dixo que estaba esperando uns permisos. Sí. Foi o 10, colgamos o cartel e o 12 colocou a marquesina. Ou chegaron os permisos o 11 ou de verdade, eu creo que para tomar esa medida xa se tiña que ter tomada antes, e bueno, se van a colocar a nova, pois a verdade é que ben vida sea, porque aquela retirar a outra para meter esa, pois tampouco non tiña moito sentido. Mire, en primero, yo non vi para nada su cartel. Segundo, vinieron los vecinos de forma reiterada por el tema, unos vecinos, por el tema de que no había marquesina, por el tema de que llovía y demás. Entonces, comenté de colocar de forma provisional, mientras que no venía la otra, pues dadas las peticiones reiteradas. Pregunté como me permitieron colocarla, porque como había con anterioridad una existente, y por eso se colocó de forma provisional, nada más. Ni para nada había visto ni su cartel ni nada, fue pura casualidad. Y mañana pues ya llega la marquesina nueva que se encargó, como sabéis, se comentó, y llega mañana. Ya les dije que a finales de enero, primeros de febrero, sí. No me llamaron, ¿no? ¿No te llamaron? Me quedaron de llamar. Y no, bueno, pues la marquesina... No me llamaron, no me llamaron. Vale, en un principio, bueno, pues si no... La otra puedo poner eso. Vale, pues eso. Muy bien, muchas gracias.
Bueno, vou a ser breve porque máis hai pleno ordinario, así que... Nada, unha cousiña, fai poucos días aí na Alameda apareciu a señal de prohibido xogar ao pelota e ao balón en toda a praza. Entón, bueno, saliu a ordenanza, está moi ben o de prohibir, pero prohibir, pero non sei onde vamos a chegar. O importante é educar, non prohibir. Está claro que a ordenanza parece que os rapaces de 9 anos, así yo dixo outro día na Alameda un señor ali a un niño de 9 anos, dixolle dolle co balón unha patada e co balón a unha parede e díxolle non sei se sabes que salió unha ordenanza e a los niños mayores de 9 años os van a multar. Entonces un neno dice, pero yo tengo 9 años. Y le dijo, pues sí, pues que no, es un niño muy alto. Y dijo, no te creo, voy a llamar a la policía local para que te identifique. Esto es lo que pasa con estas cosas de prohibir. Que prohibamos, está ben, non pasa nada. Pero hai unha franja de idade de nenos de entre 9 e 12 anos que se prohibimos, temos que habilitar algún sitio para que vayan a xogar. Porque mira, estos nenos que van a Praia da Concha, vale, que cheguen cheos de area, mollados non pasa nada, pero chegan cheos de cacas de can. Entonces claro, hai que prohibir tamén que a xente vai á playa porque é incivilizado ou non está educada ou que non retira as súas cacas de can. Entón, a Vallecas non poden ir porque están os adolescentes, aí no Fernando Blanco. No Vila BC non poden, está prohibido xogar aí. No Recheo están os pequenos, na Alameda non poden. Na Praza da Muller o balón ten o mismo problema, coches, carretera, xa lles chamou a atención a policía local. Ben, prohibimos, pero a onde imos a chegar? A onde van estes nenos de 9 e 12 anos? Habrá que habilitarles un sitio para que eles podan xogar. Entón, bueno, prohibimos. E se non, pois o que pasou toda a vida, se lle dá patada a unha parede ou rompes un cristal, pois paga teu pai ou tua nai, dinchen 4 cousas na casa e despois non a rompes máis. Pero claro, isto de prohibir é prohibir. Se me ves, hai un escrito aquí presentado no Concello por 40 veciños. Foi unha petición reiterada por parte da oposición que teño aquí a sesión plenaria e foi aprobado. Vostede ese día non veu a pleno, pero foi aprobado tamén pola oposición. Bueno, pero foi unha petición da oposición, reiterada, pleno tras pleno. Pero eu nunca falei dese tema. Déxeme acabar. Ao mesmo tempo que ainda non había chegado a señal, colocáronse unhas porterías ali no paseo marítimo, vale, no paseo marítimo para poder xogar. Habilitouse un novo parque infantil, claro. Pero que eu non me estou metendo con eso. Habilitouse ali unhas porterías que son insuficientes, vale, pode ser que sea insuficiente para poder xogar, pero sí que se habilitou, se colocaron. E o tema vostede empezaba a súa exposición cunha frase ou con un comentario que están completamente de acordo. Importante a educación, vale, pero eso non depende nin da alcaldía nin da corporación, depende dos pais e de moitos factores, vale. Que llevo unha de Independentes Procedes, sempre que ven este tema aquí nunca nos manifestamos justamente porque non estamos de acordo en prohibir. Parece moi ben que 40 pais firmaran, pero hai uns 50 pais que non están contentos tampouco. Eso sempre é así, nunca está todo o mundo contento. Eu non estou en contra de que non se poda xogar no balón na Alameda, que se xogou toda a vida houve problemas, toda a vida nos verranos sempre xogamos, o que pasou sempre ca pelota no pobo e nas aldeas, en todas partes. Se eu non estou en contra deso, eu que estou dicindo é que hai unha franja de idade de nenos de 9 a 12 anos que non van aí con esas porterías, que teñen problemas co balón porque lles chega os pequenos ali. Os pequenos tamén van a ser grandes, pero estarán contentos os pais dos pequenos, pero que mellor cando teñan 9 anos non están. Que dixen non se pode sacar os nenos dun espacio sin dotarles de outro, porque, volvo a repetir, no Vila DC non poden estar, en Vallecas non poden estar, porque están adolescentes e outro ambiente completamente distinto. Entón empezan a partir de 13, 14 anos, máis ou menos. Na Praza Otero Lastres poden. Na Alameda non poden. Na Praza Otero Lastres, que a xente que está ali sentada nos bancos, xente maior normalmente, non está prohibido nesa zona. E a quen lle van a dar con patadas ao balón? Van lle dar a escola de música antiga. Reformamos para que lle den co balón? Claro, es que... No, pero os nenos teñen que xogar o balón como xogaches, tío, como xoguei eu. Eu deixo simplemente eso aberto. Considero que independentemente de que houbera 40 firmas de pais, a mí parece moi ben, pero a estos nenos de 9 a 12 anos, 13, hai que habilitarles un espazo no que estén tranquilos, porque ademais van á Praia da Concha, pero salen completamente cheos de cacas de can, que é outro problema que teñen eles tamén. Para xogar a pelota ou para xogar a pelota, para non molestar a ninguén.
É o que están facendo ahora desde que foi esta prohibición. Esos nenos están ahora mesmo, esos tamén son pais que non están contentos, que a mellor, a ver se vai haber 40 firmas ou 50, porque se vamos por firmas estarán contentos os dos nenos pequenos, pero hai nenos de outra idade que non están contentos. Que fan con eses nenos? Entón, eu o que pregunto, eu non critico eso. Ben, que se hai un problema nas fachadas das casas, ou que sea no museo, completamente de acordo. Pero esos nenos teñen que ir a un sitio, e aí con esas porterías onde están xogando, teñen problemas no recheo cos pais dos nenos pequenos que están no recheo. E logo ocurren estas cosas. Decirle a un neno de 9 anos que ten que chamar a policía local para identificalo, é o problema destas prohibicións, que ao final pasan estas cousas. Pois hai que aprender a convivir. Por suposto, pero eso había que aprender a convivir antes de prohibir. Pero eso depende de... Claro, como empecé eu, empecé dicindo que decía señal, pero claro que hai que educar, se pasa algo, pois eu non son desa idea, pero bueno, é unha opinión, e ademais é unha opinión de independentes, pero un robo que hai que habilitar algo para estes nenos nesta franxa de idade, de 9 12 anos, que xogan o balón, que tamén teñen que soltar a súa adrenalina. Un marítimo tremendo para poder xogar no paseo marítimo, a ver, non teñen espacio. Sí, pero teñen espacios que non les permiten. Eu non lles estou dicindo algo. Pero que non les permiten quen? Que non les permiten xente, porque no paseo marítimo xogar, se hai espacio para o parque infantil, hai espacio para noutra zona, hai espacio, mira que no paseo marítimo hai espacio. A ver, eu vou explicar. No paseo marítimo, onde están as porterías e cando xogan, cando lles escapa o balón, protestan os pais que están cos nenos pequenos. Bueno, que se protesten, pero teñen dereito a xogar ali. Que son para os nenos, que para nenos. Na plaza do Otero Lastres hai xente que está sentado, como vostede ben sabe, pegada a fachada, bueno, non a fachada, o lateral da escola de música. Hai xente maior, bastante, que lles molestan os nenos ali. De feito, se os botaron, están os nenos no parque pequeniño tamén, que tamén lles molestan. No paseo está xente paseando, non podemos nenos xogar a balón. Podes xogar o balón, se tiras un tiro, 2 tiros o balón e teste que apartar. Bueno, vale, como fai anos nós tamén xogábamos na carretera, e agora non xogamos porque pasaban 3 coches, pero o paseo marítimo agora mesmo hai sitio en todas partes, pero cando empeza a facer calor, paso marítimo de Fe está así. Ustedes non poden xogar o balón, non é algo que a min me veña unha bombilla e digo, a ver que fan con estos nenos. É que estos nenos non saben que facer agora. É algo que eu digo que seguro que lle vai a expoñer máis xente, pero algo que xa está na rúa desde que pasou isto. Entón, eu digo, habrá que habilitarlle algo a estos nenos para que podan xogar e estén tranquilos. Bueno, porque o primeiro na policía local falles un apercebemento e despois as multas van de 120 a 750 euros. Pois a cousa é complicada. Os pais, Home, claro, home, é o que van a pagar sin os pais. Como pagaban antes, os nosos. Bueno, pois aí está. Educación, convivencia e educación. Pero, pois claro, pois non prohibir, tanto prohibir, ao final... Pero é unha opinión de prohibir. O que está prohibido na zona da Alameda, no resto non está prohibido, e vostede me di que no resto que protestan igual. Bueno, pois se protestan teñen que convivir no único sitio que está prohibido na zona da Alameda. Pois vostede imagine que veñen aquí entón 40 firmas, ahora pois poño porque é o problema, que son tamén na Alameda, porque protestarán igualmente, que pois claro, pero mañán protestan no recheo ou porque non se vai a prohibir, solamente está prohibido na zona da Alameda. Os nenos poden xogar no paseo marítimo, poden xogar no Otero Leste, poden xogar no Atrio, poden xogar na praza 8 de marzo. Solamente está prohibido. Tampouco. Porque non poden xogar ali ao lado. Que xogan ali. Xogan aí. Pero é que un balón é un balón, non é un patín. Un balón está xogando no Atrio e chega a Alameda. A ver. Bueno. A ver, vostede sabe ben, o do Atrio da Iglesia. Bueno, se escapa un momento o balón pois é que ten a razón. E ademais a ordenanza di... Unha cousa é xogar, outra cousa que se escapa un balón. Bueno, a ver, eu doulle a opinión de prohibir, que non estamos para nada de acordo, e despois de habilitar un espacio para estes nenos. Logo poña a señal onde queira, porque ademais a ordenanza di onde aparece a señal non se pode. Esperemos que non aparezcan máis espacios, porque se mañán veñen outros 40 pais con outra firma que les molestan o Otero Lastres, vai haber que poñer outra señal. Non vamos a prohibir máis espacios. Vale, pois eso é algo que me parece maravilloso. Non vamos a prohibir máis espacios. Por lo menos xa teñen unha garantía a xogar, pero o importante é a educación e a convivencia. Entenden que entre todos, pois... Pois claro, pois eso é importante, justamente. Protestar por protestar, pois eso... Digo a xente, bueno, non vostede, digo a xente. É que vostede durante moitos plenos, durante esta legislatura anterior, moitas veces se trouxo este problema aquí, e vostede tampouco, pois non sacou ninguna ordenanza. Non sei a parte que me perdín da petición dos compañeiros. Perdín unha parte, sí.
Perdíse unha parte. Perdimos unha parte, que foi no pleno anterior? A xogar no centro comercial arriba, que non se moñan, joder. Están ali. Pero eso interior, non exterior. É que eu pensei que me iban a pedir outra cousa, por eso me preguntaba se se refería solamente a pelota, porque eu considero que os rapaces entre esa edade teñen que ter un espacio onde poder estar xuntos, compartir, falar e buscar un centro de ocio ou algo así. E xogar a pelota. Pois, sin xogar a pelota. Pero tamén xogan. Vale. Claro, pues es que eso... Por eso estaba pensando no centro comercial, pero vale, era xogar a pelota. No centro comercial non poden xogar a pelota. No centro comercial, os rapaces mandaban os guardias jurados que non podían correr por o centro comercial. Vale, gracias, Monse. Nos tempos bollantes ao centro comercial. Sí, teñen aí un problema aí, o que sí que están pensando, o que estamos pensando dentro do goberno, que seguramente que coincidides que hai que buscar, pois, no mellor, no propio centro comercial, nos locales algún do concello, para que logo non digades que non dicen nada. Miro para a señora Díaz. Señora Díaz, de verdad, que estoy en plan relaxo, no, que vamos a ver, vale, de verdad, que vale, pues habilitar algún tipo de espacio dentro de algún local do concello para que podan estar entre esas idades, pois ali, xuntarse, reunirse, cargan o móvil, falan, non sei, teñen podan xogar algún tipo de xogo, vale? Pois estamos dándolle unha volta a ver se podemos facer iso, vale? Pois eu recollo que me di, alégrome, porque é verdad, preguntámoslle moitas veces e nunca se dixo nada, pois se a familia crítica dale para que se empece a dicir, pois que miras eso. Pois hai que buscar algo para esa franxa de idade que eu entendo, pois eso, que están no centro comercial, que cando van ali están polo chan sentados, non me parece... Vale, a ver, dos rogos xa está. Si poden pasar ali polos camiños chans para tapar aqueles baches, darlle unha voltiña ao parque que está para velo. Xa non vou a falar dos bancos ni nada, porque ahora co que chove non tería sentido pintalos agora. E despois tamén un rogo, porque un día así outro tamén as luces do concello quedan sempre encendidas pola noite. Pois serán os que... Claro, despois non, pero é un rogo justamente damos un toque despois das actividades, pois é que quedan prácticamente todos os días encendidas. Damos un aviso, porque son os das actividades. Isto é o concello. Nada, pola nosa parte nada máis. Pois nada. Boa noite, levantase a sesión. Ai, perdona, sí. Non pasa nada, simplemente eu quería facer, acabo moi rápido, facer un apunte sobre isto que di a compañeira, non? Eu, dende logo, apoio que se habiliten espazos para xogar, o paseo marítimo é o suficientemente grande, ten espazos, se non chegan dúas porterías, hai que meter 16, pareceme estupendo, pero na Alameda, eu fui o primeiro que trouxen aquí e pasou un ano e volvino a traer, e despois foi cando houve esa recollida de firmas por parte dos veciños. O problema na Alameda é moito máis grave de xogar ou non xogar a pelota, ou de prohibir ou non prohibir. O problema é que houve unha rapaza de 13 anos a que lle romperon a boca cando tiña os dentes recén acababa de vir do dentista facía poucos días, co que eso supón para ela e para os pais, evidentemente, e houve balonazos a xente maior. E tiralle un balonazo a unha persoa maior de 80 ou o que sea, que andan por ali, porque eles tamén teñen dereito a andar por ali, vale? Dalle un balonazo e algo que pasa moi correntemente, que rompan unha cadeira, imaginemos, vale? Entonces, claro que é unha medida antipopular, eu dixo no primeiro día aquí, claro que é unha medida antipopular, pero é necesaria, como tamén é necesario, por suposto, habilitar espazos, todos os que fagan falta, estou totalmente de acordo, pero, claro, cando prohíbes algo, hai unha parte perxudicada e hai outra que, evidentemente, pois hai favorecida, digámoslo así, non podemos esperar pola educación. Porque se esperamos pola educación non faría falta o código viario para respetar as sinais ou non respetalas. Pero eu respetando o matiz e a explicación que acabas de dar, Sergio, pareceme perfecto, pero dixo de outra maneira. Eu non dixe se hai que prohibir, hai que prohibir, pero hai que habilitar un espazo para estes nenos de entre 9 e 12 e 13 anos. Foi o que dixe. Bien, perfecto, pero aquí tamén estamos dos chantanos, como dicías, se levan un balonazo. Para mí ali non é un sitio tampouco para xogar. Pero paseo marítimo máis todavía. No,
É totalmente diferente, xogar no paseo marítimo nos xardíns, donde antes había todos aqueles bancos de facer gimnasia e demais, xogar ali é moi diferente que xogar na Alameda, eso non podemos dicir o contrario, e é máis, a mí me sorprende que non haxa queixas en máis sitios, porque aquí a veces na Praza 8 de Marzo, madre mía, os coches levan cada balonazo, ahora ninguén di nada, pero bueno, antiguamente si pegamos un balonazo así, madre mía, ou non? Verdad? Claro, pero entonces hai que porse na piel desa persoa maior, o que lle pode afectar, ou dos fillos de quen cuida desa persoa maior. Igual que o que pasa coas rapaces que lle rompen os dentes e que ten co sofrimento que lle supón e co custo económico que ten por os pais tamén, claro. É unha medida antipopular, certo, e houve xente que non lle gustou, está clarísimo, sí, pero para iso hai que cambiar certas costumbres, hábitos, hai que cambiar, e a mellor hai que en canto ao polideportivo de arriba, porque hai adolescentes, bueno, pois habrá que ver como se pode facer ali, porque a mellor habrá que ordenar quen pode xogar ou quen non pode xogar. Non, en absoluto, non estou falando diso. Cada un vai collendo os seus espazos, e ali collendo en Vallecos. Sí, claro, e está ben que estean, non estou dicindo o contrario. Faltaría máis. Faltaría máis. É o único que estou dicindo. Totalmente de acordo. Vale, pois donlle unha volta, busco espacio, a ver que podemos facer. Di. Está? Sí, está. Nada máis. Bueno, pois levanta a sesión. Claro.